problema de sempre, non? O problema de dous é que non hai unidade, non? Eu non estou en contra, ao contrario, creo que é bo que se debata entre todos os partidos políticos, e en Galicia hai 3 partidos políticos con representación parlamentaria, pero eso non quita que as dúas persoas, insisto, candidatos con posibilidades de presidir Galicia, non teñan un debate entre sí. Por lo tanto, sí a favor do debate entre os partidos políticos e sí a favor entre o debate dos dous candidatos que poden ser presidentes de Galicia. Esa é a resposta, creo que máis democrática e máis razonable, e eu estou disposto, por suposto, a que haxa debates entre os partidos políticos. Estou disposto e disposto a debatir co señor Touriño cando Antena 3 ou Televisión Española, que foron as que fixeron o ofrecemento, no sinalen día, lugar. Televisión Española, que é un calne público, está cumplindo coa súa obriga, non? E a súa obriga é ser consecuente cos antecedentes das eleccións e que as dúas persoas que teñen posibilidades de presidir Galicia pois debatan entre sí e que os medios públicos poñen a disposición pois os instrumentos para que os dous candidatos podan debatir entre sí. Nós recibimos unha proposta de Antena 3, unha proposta de Televisión Española, as dúas as aceptamos de forma inmediata e eu espero desexo que teñamos a posibilidad de facer un debate entre o señor Touriño máis eu, como as dúas persoas que temos posibilidades de presidir o Goberno de Galicia. Por lo tanto, me parece correcta a invitación do calne público e eu xa anticipei a miña resposta favorable, da mesma forma que anticipei cando se fixo tamén a un calne privado de televisión como é Antena 3, que se nos fixo esta proposta inmediatamente despois de convocar as eleccións.